Ben, actualmente estou pendiente da publicación dunha novela. Non sei exactamente a data porque xa é algo que escapa ao meu control. Da parte da editorial dinme que se publicará no primeiro trimestre deste ano próximo. A novela titúlase O vicio nefando, pero, bueno, non quero levantar falsas expectativas. Para explicalo, direi unha frase dun dos personaxes que aparece na novela, que di que este vicio é o de escribir. Escribes porque estás fodido, para que despois, polo que escribiches, te fodan os editores, os críticos e os lectores. Non sei que acollida terá a novela. Últimamente, as dúas últimas que publiquei, a súa acollida para min foi un misterio, porque me parece que non chegaron a ninguén. A ver se ten máis sorte este, se non ten máis sorte, pois que ímos facer? Quen terá que apencar co problema será a editorial, que é a que pon máis pasta. E o tempo, pois, xa o teño amortizado. E, mentres espero a que saia publicada esa novela, estou traballando nun libro de contos, que xa levo moito tempo con el, dándolle voltas. Agora estou dando a que considero a volta definitiva, inda que nunca se sabe, claro, porque mentras non tes compromiso de publicar, pois sempre hai unha nova volta que darlle. E fora deso, pois nada máis. Iso é o único que fago actualmente.